Señora Presidenta. Señorías, a iniciativa que hoxe presentamos non é nova nesta comisión, nin é nova nesta Cámara, porque a formulamos como emenda ante unha proposición non de lei do Bloque Nacionalista Galego. A iniciativa é sobre as medidas de impulso á flota de altura, e daquela casi todas as formacións políticas desta Cámara coincidíamos na necesidade de potenciar a flota pesqueira galega a nivel internacional. Digo case todas, porque non todas estábamos de acordo. A coalición de Agui continuaba na súa línea de criminalizar a nosa flota de altura e de gran altura, despreciando un sector que, con moi distintas embarcacións, artes e portes, navega por todos os océanos do mundo e a bordo os profesionais máis recoñecidos. Dun sector que dá traballo nada máis e nada menos directo na nosa comunidade autónoma a máis de 1.500 mariñeiros e armadores, e que xenera riqueza e que xenera emprego en moitos puntos da nosa xeografía, pero precisamente portos como o de Vigo, Marín, Agarda, Burela, Celeiro e un largo etcétera. Son máis dun 100 de embarcacións con porto base en Galicia, que poderíamos agrupar neste segmento que se coñece como flota de gran altura, entre os que atopamos cerqueiros, embarcacións de arrastre e de palangre de superficie, atuneiros, cerqueiros, conxeladores que faenan no Atlántico, no Pacífico e no Índico, centrados, como o seu nome indica, na pesca de túnidos especies afíns. Hai rastreiros, bacallaeiros, conxeladores e conxeladores de NAFO que se centran principalmente en especies como bacallau, platuxa, fletán, raia, camarón, pescada e outras especies. Atopamos tamén embarcacións que empregan o palangre de superficie, con gran presencia nos caladoiros internacionais, o amparo de convenios europeos con terceiros países, acordos privados ou empresas mixtas ca actividade centrada en especies como o peixe espada ou a pescada. Bonito, quenllas, marraxos e outros escualos. E todos eles que presentan unha serie de problemáticas comuns, que a este grupo parlamentario nos trasladaron e tuvemos a oportunidade de coñecer en primeira persona en varios encontros, tanto na Garda, tanto no Porto de Vigo como tamén no Porto de Marín, e que no seu día intentamos trasladar a esta Cámara en base á emenda constructiva que naquel momento o Bloque Nacionalista Galego non quixo transaccionar. Pero nós temos un compromiso con este sector. Nós temos un compromiso con este señor. Non sei ao señor Rodas o que lle fai gracia. A nós non nos fai gracia nada isto. Nós queremos impulsar maiores garantías. Non só estar sustentible, para eso xa está vostede en esta Cámara. Nós queremos impulsar maiores garantías de futuro a estas flotas de gran altura. E por eso reclamamos das distintas administracións públicas que atendan a súa singularidade, promovendo normas e promovendo iniciativas que contribuyan a mellorar a súa competitividade e a súa rentabilidade destas pesquerías, favorecendo a continuidade da súa actividade e do emprego a ela asociado. E máis en particular, propoñemos e facemos propostas concretas que resumimos en 4 puntos centrados en recoñecer a singularidade desta flota. Facilitar a renovación das unidades operativas e as melloras que ofrecen os rexistros especiais con interés específico na inclusión de todas as flotas no Rexistro Especial de Empresas de Buques de Pesca españoles. Non ten sentido que a estas vantaxes só poidan acceder parte
desta flota, promover a modificación da normativa comunitaria en relación co cercenamento de aletas de tiburón a bordo. Seguimos defendendo un modelo máis competitivo e igualitario respecto no eido ambiental, promover a modificación da normativa comunitaria para excluir do pago de tarifas arancelarias aos contingentes de toros de pescada, pois a normativa actual parece ser que, por un erro de traducción, obvia a principal presentación do produto, que é o corte en forma de toro ou rodaxa, e, finalmente, promover a solicitude da simplificación da aplicación da norma da Unión Europea para certificar os fretes desde terceiros países. Todo o que sexa evitar barreiras, neste caso burocráticas, e facilitar a actividade profesional destas flotas será benvido. O papeleo é importante, pero temos que esforzarnos en simplificalo para evitar que actúe en perxuízo desta flota, desta ou de outras, pero hoxe estamos a falar dunha flota que genera 1.500 postos de traballo, máis de 100 embarcacións con porto base en Galicia, que genera riqueza nos nosos portos e que nós traemos esta iniciativa, que non é máis que facemos de transmisores, neste caso, do sector que así nos lo fixo chegar, e non nun solo porto. É dicir, este grupo parlamentario sempre pisou os portos, sempre se puido reunir co sector, xa sei que outros grupos ao mellor non poden dicir o mismo, uns porque non pisan e outros porque ao mellor todo o sector nos escoita. Neste caso, nós temos que dar gracias ao sector, porque en principio escoitanos todo o sector, e pisamos os portos, coñecemos os problemas da flota, coñecemos os portos, e en moitos casos conocemos tamén os mariñeiros e conocemos tamén os armadores. E fruto deso, pois salen esta iniciativa que traemos hoxe. Esperemos, xa ven que hai 2 emendas, do cual me posicionarei no segundo turno, esperemos poder chegar a un acordo para sacar esta iniciativa adiante. Nada máis, moitas gracias, señora presidenta. Gracias, señor Balseiro. Plantexaba, eu teño que dicir que o grupo de AGUE nesto non plantexa nada, nin agora nin nunca o plantexou. Quero dicir, a iniciativa do Partido Popular, AGUE non a emendou, e nunca, no que vai desta legislatura, unha iniciativa desta flota trouxe ao Parlamento. Por o cual, plantexar de boquilla. Do resto, vostedes de momento non plantexaron, non sei no futuro. Pero desde que vostede chegou ao Parlamento, non plantexou nada. E hoxe tampouco plantexa nada, porque vostede tuvo ocasión de emendala e non a emendou. E referente ao que dicía o señor Rodas, efectivamente, vostede dice a verdade. Claro que vostedes trouxeron unha emenda, vostedes trouxeron unha iniciativa. E nós lle emendamos, e lle dixemos, ou acepta a emenda, ou a traeremos aquí. Por qué? Que dicíamos nós? Que vostedes só incluían o cerco congelador, e nosotros queríamos facer extensible a todas as flotas como estamos facendo ahora. Vostedes só incluían na súa iniciativa, mire a vean, señor Rodas, un semento de flota nada máis. E nós dicíamos, faigamos extensible a todas as flotas. E vostedes non quixeron aceptala. E agora xa, indo ao tema das emendas, neste caso a emenda do Partido Socialista, os 3 primeiros puntos en relación coa aplicación de beneficios especiais ao conxunto da flota, nós podemos aceptar. Aceptámoslos como engádega, porque además é certo o que dixo vostede, señor Val, en eso estamos de acordo, e complementa o recollido na nosa iniciativa. Referente ao punto 4 seu, no cercenamento de aletas de tiburón, nós tamén o aceptamos como engádega. E no punto 5, neste caso, é idéntico a un punto noso, pero nós non temos ningún problema en aceptarlle toda a súa emenda, o 1, o 2, o 3, o 4 e o 5, que son os que ten, aceptalos todos como engádega. E referente á emenda do Partido Socialista, no punto 1, o contido desa petición que fai vostede, señor Roda, está incluído no apartado A do noso punto, pero tampouco temos ningún problema en aceptarlle tamén o punto 1 como engádega á nosa iniciativa. O que si non lle podemos aceptar é o punto 2,
Pero o punto 2 non lle podemos aceptar porque non son negativos os beneficios que se ofrecen ao cerco conxelador. Polo tanto, non hai que censuralos. Neste caso é todo o contrario. O que hai é que pedir a súa extensión ao conxunto de toda a flota. Non cerralo aí, por eso non lle podemos aceptar. Nós aceptaríamos a emenda, o punto 1, 2, 3, 4 e 5 do Partido Socialista como engádega, e aceptaríamos do Bloque Nacionalista Galego de 2 puntos, aceptaríamos o punto 1 e non lle podemos aceptar o punto 2. Nada máis e moitas gracias, señor presidente. Moitas gracias, señor Balseiro. Pasamos entonces